atendemos as vosas preguntas. Borja o Vikingo e tamén miña irmá Geli preguntan sobre a temperatura da auga. Si é quente, si é fría. Bueno, decir que é bastante cálida. Estamos preto do Ecuador, entonces as augas son bastante cálidas. Pola mañá se observan un pouquiño máis fresquiñas, polo mediodía bastante cálidas e pola tarde xa un pouquiño máis fresquiñas outra vez. Pero claro, estamos falando de diferencias o mellor entre 25 e 27 grados, ou seja que cálidas. Definitivamente. A nosa amiga Marga pregunta se en Australia vimos koalas e se vimos ovellas. Pois sí, na nosa saída á natureza desde Melbourne a Great Ocean Road, vimos koalas nos árbores, estaban dormindo. Según a miña irmá Kelly daban como unha imaxe de tranquilidade. E tamén vimos ovellas. Sí. E cabras, penso que cabras, algunha cabra tamén. Eu non me acordo. E algunha vaca, creo recordar que tamén temos visto en Australia. Sí. Aquí nas Illas Cook coido que vin algunha ovella no paseo de onte. As galiñas do aeroporto. Sí, hai moitas pitas. Sí. E por aquí cangrexos. Sí. E os famosos ermitaños. Sí, moito, sí. Borjan pregunta sobre as mareas. Si aquí no Pacífico son iguais de vivas que ali no Atlántico. Temos a resposta. Hai diferencia entre mareas, realmente, pois sí existe esa diferencia, pero é moito menos amplia. Creo que eran 80 centímetros de máximo. Entre 40 e 80 centímetros de diferenza entre a marea alta e a marea baixa aquí nas Illas Cook. Moi diferente aos do Atlántico, que poden acadar ata 4 metros, non? De diferencia. Entonces, cales son as razóns? Porque os dous son grandes océanos, grandes masas oceánicas. Entón, cal é a razón das diferencias? Bueno, pois parece ser que o Pacífico ten como maior amplitude, maior diferencia entre a proximidade dos continentes. Iso fai que a marea sexa menos viva. O Atlántico ten máis recovecos, máis proximidade entre os continentes, tamén ten máis correntes mariñas cercanas aos continentes que fan que esas mareas sexan máis vivas. E de feito, nótase aquí, non? Que bueno, a parte dos datos que estamos dando, é unha constatación que fixemos aquí, que non hai unha diferenza enorme entre a marea alta e a marea baixa, non? Sí que se notou un pouquiño máis nesta lingua de auga que hai aquí. Onte, cando fun pasear en bicicleta, a volta a barquiña que me tiña que traer de volta ao hotel parou na area, porque non lle chegaba a altura para o peirao. E aí sí que nos demos conta un pouquiño, pero senón realmente non se aprecia apenas diferente. Sí, é pouco apreciable. Bueno, pois temos outras preguntas de Patricia, verdade? Sí. Entón imos tentar respondelas o mellor posible. A primeira é sobre o chamado efecto Coriolis, polo cal a auga xira ou tende a xirar nunha dirección diferente en función de si estás no hemisferio norte ou no hemisferio sur. Teóricamente, corre por aí a noticia, non? De que teóricamente no hemisferio norte, se enches a bañeira de auga e quitas o tapón, a auga vai facer un remolino no sentido das agullas do reloxo, non é así? Sí. Mentres que no hemisferio sur é ao revés. Entón isto é unha experiencia que xa tentamos cando estivemos en Mauricio, pero que non resultou como nos esperábamos. Fixemos esa proba no lavabo nas Illas Mauricio. De casualidade, si o destapar o tapón foi na dirección contraria nas agullas do reloxo.
Outro día fixemos tamén en Australia. e tamén foi en dirección contraria das agullas do reloxo. Que ocorre? Que realmente, se faz iso no lavabo, pode ser de casualidade que vaya nesa dirección. Notase sobre todo nas grandes masas mariñas, nos grandes xiros das correntes oceánicas, por exemplo, si se ve en os propios centros de acción, non? En anticiclóns e en borrascas. No hemisferio norte, o aire canalizado polos anticiclóns vai en dirección das agullas do reloxo e no hemisferio sur vai ao contrario, o mesmo coas borrascas nun hemisferio e noutro. E logo, se nos fixamos nos grandes xiros das grandes correntes mariñas, tamén o podemos visualizar. En definitiva, que cando se trata dunha cantidade pequena de auga non se aprecia excesivamente ese efecto e ata o punto que pode ser pura casualidade que xire nun lado ou no outro, non? Sí. Senón que ten que ser pois unha experiencia tentada a gran escala, non? Senón non se ve. Pero bueno, fixemos a experiencia e por casualidade ou non, saiu, non? Saiu. Bueno, Patricia fai unha segunda pregunta relativa ás constelacións, non, María? Sobre as constelacións que se ven desde o hemisferio sur, si son as mismas ou moi diferentes aos do hemisferio norte. Desde logo que non son, o que pasa é que nós non somos expertos en estrelas, en constelacións, eso por unha banda, e por outra, aquí en Aitutaki, onde estamos agora, non? Nas Illas Cook, onde estamos agora, está bastante anubado e polas noites adoita chover, non se ve demasiado, non temos oportunidade, pero aínda que se vise... Non temos moita idea. Si, nos fixáramos máis cando fomos a Mauricio, que estaba despexado, e recordo unha noite ali na piscina que vimos as constelacións. Entonces sí, aprenderamos un pouquiño sobre elas, pero aquí a verdade non se ven, ni sabemos moito sobre iso. Si que limos que en decembro sobre as Illas Cook si aparecen constelacións, bueno, pois moi visibles de como se chama esta a cruz, sí. Que, bueno, realmente se coñece como, eu a teño visto, non? Como falsa cruz. E logo Centauro era outra das constelacións que se ven no ceo das Cook pola noite. A Cruz do Sur era, non a primeira? Sí, Cruz do Sur, pero penso que se chama tamén falsa cruz. Leín eu, E logo Centauro, non lembro así algunha máis. Eu tampouco. Botamos unha ollada antes ás constelacións máis importantes, pero fixémolo igual que o podedes facer vos en internet, quero dicir, non porque as vísemos aquí, non vos vamos a engañar. Habría que preguntarlle a algún local coñecedor do asunto que nos indicase, non, pois cales son e tal, senón, pois francamente, pois non non estamos en condicións de... Podríamos quedar guai, non? É dicir, sí, estivemos ali mirando e víase, pero non. Vale, bueno, finalmente Patricia fai unha pregunta tamén sobre sobre a lingua rarotongana, non? Que, por certo, unha curiosidade que queremos compartir con vos, que aquí en Aitutaki, para referirse a Rarotonga, falan de raro, non falan de Rarotonga, falan de raro, fan como acurtan o nome, non? Pero, bueno, máis alá desa anécdota, como dixemos no vídeo de onte, a lingua local é o rarotongano, que se fala en todas as Illas Cook, aínda que hai outra lingua cuxo nome non lembro, que non é da mesma familia, é unha lingua minoritaria, si é que o rarotongano non é suficientemente minoritario, e que non é da mesma familia. A lingua principal é o rarotongano, a que fala todo o mundo en todas as illas. Dos 15.000 habitantes das Illas Cook, creo recordar que 13.000 e pico saben falar rarotongano. É unha lingua oficial que se ensina na escola, está dentro do sistema educativo, e é falada, sobre todo, fora da capital, como é típico neste tipo de casos, non? Falase máis nas illas pequenas, como aquí en Aitutaki.
mentres que en Rarotonga adoitase falar máis o inglés. Nós, como non tivemos demasiadas oportunidades de falar con locais, máis alá das interaccións normais coa xente do hotel ou con algún nativo por aí para preguntarlle algo, pois a verdade é que eu non escoitei falar nada en rarotongano, verdade? Hai algunha sinalización por aí bilingüe, pero fundamentalmente todo o mundo fala inglés. E sí que eu teño escoitado conversas entre nativos, sí. Entre os nenos falan inglés, os nenos aqueles que estaban xogando en Rarotonga. Sí, pero eu observei conversacións entre nativos, por exemplo, no aeroporto, aqueles que viñan de volta para aquí, entre os camareros tamén. Eu creo que falan en inglés. Non, eu penso que... Rarotongano, sí? Algún, creo que sí, entre eles sí. Bueno, sí. Hei de afinar o oído un pouco máis estes días, porque faríame moita ilusión escoitar falar en rarotongano. O rarotongano é non está emparentado para nada coas linguas de Australia. Imos agora coas preguntas formuladas por Leo. Entonces, Leo pregunta si é certo que hai uns anos a poboación feminina, non, era superior á masculina en Australia, non? Acadando incluso o de 7 homes por muller. Ben, imos dicir que realmente no século XIX sí que había unha proporción moito máis grande de homes que de mulleres. Temos que ter en conta que os primeiros que chegaron, os primeiros colonos, realmente foron os presos, non? Que viñan para Australia. Tamén hai que dicir que tradicionalmente é maior a migración masculina que a feminina. Pensade que na febre do ouro, por exemplo, chegaron máis homes que mulleres a Australia. Si, había unha poboación moito maior de homes que de mulleres. Pero tamén hai que dicir que non nesa proporción, non tan grande, parece ser que é como unha lenda. Si hubo picos nalgún territorio, por exemplo, Nova Gales do Sur, zonas de hasta 6 homes por muller, non? Pero iso ocorría no século XIX. E puntualmente. De forma moi puntual. Na actualidade vimos as pirámides de poboación actual, vemos que hai un 50-50, creo que hai un 49% e pico de homes frente a un 50 pico de mulleres. Hai un pouco máis de mulleres, como en todas as sociedades, a esperanza de vida é maior nas mulleres, non? Pero non hai prácticamente diferencia a día de hoxe. Pensade que a inmigración actual é tanto feminina como masculina, non? E logo Leo preguntaba tamén pola bandeira aborixe australiana e pola presenza aborixe na vida pública nese país. Recordade que nalgunha das tomas que compartimos con vosco nos vídeos, efectivamente saía a bandeira, quero recordar que en riba da ponte de Sydney. Bueno, estivemos buscando información sobre o asunto. Parece ser que hai un revival do mundo aborixe, que por certo non lles gusta nada que se lles chame aborixe, é como un termo occidental, non? Que eles consideran negativo, non? Pois hai que falar máis ben dos indígenas australianos, non? Como vos decía, hai un revival, non? Da reivindicación identitaria, lingüística e cultural das comunidades indígenas australianas, e aquí, que se aprecia tamén aquí nas Illas Cook, verdade? E ese revival inclúe non só aspectos culturais e lingüísticos, senón tamén políticos. Bueno, de feito, atopamos moitas veces cartéis, placas conmemorativas pedindo perdón ou recordando o papel ou recoñecendo o papel das culturas indígenas na construción da nación australiana. Claro que desde o punto de vista demográfico a poboación indígena é moi minoritaria. Digo, contestando a pregunta que facía Leo, non? Sobre a nosa percepción desa xente, e por tanto non se vía pola rúa
non se vía moito indígena, aínda que sí, puntualmente algún se vían. Temos visto algún na rúa tocando algún instrumento e cantando, vestido coa indumentaria tradicional. O que pasa que non nos atrevemos a gravalo en vídeo, pois por medo a que nos dixesen algo que non lles gustase, pois non o quixen. Bueno, pois hai certas cousas que preferimos guardar na memoria, non? E non necesariamente pois gravalas en vídeo. E esta é unha delas. Tamén lemos estes días, a propósito deste asunto, sobre a reorientación identitaria que está sofrendo a nación australiana nos últimos anos, que cada vez máis acusa o peso dunha poboación emigrante desde as nacións da contorna do Pacífico, en detrimento do protagonismo da cultura anglosaxoa, non? E que ten como consecuencia que cada vez máis a poboación local prefire ou se sinte máis cómoda tratando coas nacións veciñas de Austronesia, do Pacífico, de Indonesia, de forma que ese legado anglosaxón cultural cada vez tende a ter menos peso, aínda que obviamente segue sendo hexemónico. Por suposto, a lingua común segue sendo o inglés, non? Que é a lingua oficial do país por todas partes, pero sí que se nota pois esa querencia da sociedade australiana por redescubrirse a sí mesma como unha nación do Pacífico, do Indo-Pacífico, frente ao seu legado anglosaxón que foi pois imposto, non, de alguna maneira. Bueno, nada novo baixo o sol en realidade, non? Que o mesmo que ocorre a nivel internacional en todas partes, non? E penso que aquí nas Illas Cook pois ocorre un pouco o mesmo, non? O taxista, un dos taxistas que tivemos oportunidade de coñecer estes días aquí, coido que foi en Rarotonga, nos comentou que que hai un revival efectivamente da lingua local, do maorí, do rarotongano, e que se está tratando de recuperar, aínda que, polo que poidemos ler tamén, paradoxalmente se está perdendo. É dicir, é igual que co galego na casa, non? En Galicia cada vez se protexe máis e cada vez ten máis presenza na vida pública, na rotulación das estradas, etcétera, etcétera, pero paradoxalmente cada vez se fala menos, por influencia obviamente, neste caso, do inglés, non? Que é unha lingua internacional, e sobre todo sendo o caso das Illas Cook pois un territorio que depende económicamente do turismo, non? Que é maioritariamente angloparlante, pois ten todo o sentido do mundo, non? Pois que irán falar en inglés, aínda que é unha pena, claro que... Pero bueno, é unha lingua de 13.000 falantes, pois tampouco ten moitas perspectivas, por moito que a queiran defender, lamentablemente, non digo con dor de corazón, evidentemente, pero bueno. Ben, hai outra pregunta tamén de Leo sobre se notamos unha inmigración elevada, non, de orientais. Ah, sí. Sí. Moitísimos. Moitísimo. O notamos tanto en Melbourne como en Sydney. Vemos que hai moitísima poboación chinesa, moitísima poboación. Chinesa. Bueno, pero fundamentalmente penso que chinesa, ¿Sí? polo que digo. Sí. Ah, vale. Chinesa, bueno, de todo o Pacífico, tamén hindú, vimos moita poboación hindú, pero principalmente chinesa. Hai xente que te atende nas tendas con turbante en Sydney e en Melbourne, o sea, turbante indio, sabes? O sea, tamén coñecimos algún pakistaní. Sí. Entonces, sí, poboación árabe, non? Tamén, bueno, hindú, sobre todo chinesa. De feito, había a casa de Hong Kong, non? Vimos moitas rúas con restaurantes de comida chinesa. Sí. Que iso é evidente, moi evidente. É moita xente cos ollos rasgados pola rúa, sí. Nunha proporción importante, eu diría que 20-30%, non é unha broma, non. A irmá de Maite, creo recordar que se chama Violeta, preguntaba o prezo das centolas en Melbourne, que iso que era para preguntar pois os prezos en xeral, non, en Australia. Entonces, os prezos en xeral en Australia, supoño que das centolas tamén, son moi elevados, vale? Os prezos son bastante elevados.
hai un nivel de vida moi alto, todo carísimo. Para que vos fagades unha idea, a cervexa que tomamos, a Estrella Galicia que tomamos, naquel bar español, custou 8 euros cada lata de cervexa de Estrella Galicia. 8 euros. Línea. Sí. Sen embargo, sí que, o sea, é un nivel de vida tamén alto aquí en Nova Zelanda, en Rarotonga. Bueno, hai un nivel tamén de vida moi alto aquí en Nova Zelanda, en Rarotonga de momento estamos, pero é algo máis baixo, sí. Algo máis baixo os prezos de coisa. Sí, Bueno, sí, sí. é caro, é caro, pero bueno. Pero non como en Australia, menos que en algo, Australia. Sí, máis baixo.